o Arousa é líder porque non foi quen de gañar o Cerceda, que empatou na casa 0-0 diante do Choco. Oportunidades esta pro Choco, co lanzamento de Curri, e na segunda metade boas ocasións pro Cerceda, que non acabaron en gol. Aí estamos a ver este remate de Peloto, despois unha cabezada de Adrián Maroñas, ese remate de Adrián Maroñas, e ao final esta sí que foi unha cabezada de Dani. O partido rematou con empate a cero, aínda que houve moitas oportunidades.